Moi boas tardes a todos e a todas. Graciñas por estar aquí neste Teatro Jofre. Eu son Ada Romero, son xornalista e conductora deste acto no día de hoxe. Quero darvos a benvida a este evento, a 18ª, non se oye, non sei que problema hai con el sonido. Sigo? Vale. Bueno, pois iso, quero darvos a benvida a este evento, a 18ª edición deste galardón 8 de marzo, que este ano o Concello de Ferrol decidiu entregar a cantante, autora e artista María Manuela Díaz Orjales, coincidindo precisamente neste domingo co Día Internacional da Muller, que se conmemora precisamente hoxe, co cual, feliz día para todas as mulleres. Bueno, unha xornada que non é só unha data no calendario, senón unha chamada tamén colectiva á memoria, á xustiza e ao compromiso. Un día para celebrar avances, sí, porque hubo moitos, para celebrar a igualdade real, pero que é a igualdade real? É un camiño que eu creo que aínda queda moitísimo por recorrer e que todos debemos percorrer xuntas e xuntos. O 8M é unha memoria tamén desas mulleres que loitaron antes ca nós e da responsabilidade que todos e todas temos con nós mesmas, coas que nos acompañan e, sobre todo, coas novas xeracións, coas que virán detrás. É tamén unha chamada colectiva a non dar pasos atrás, a defender dereitos conquistados con moitísimo esforzo, como, por exemplo, o dereito ao voto, o dereito á propiedade ou o acceso da muller ao mercado laboral. Pero tamén un aviso para estares atentos e atentas, para non perpetuar, por exemplo, pequenos estereotipos ou micromachismos que temos no día a día e que non nos damos conta. E iso é cuestión tamén de educación. Un recordo para poñer sobre a mesa un exemplo de aquelas mulleres que romperon teitos, desos exemplos que convén recordar, e, por exemplo, para que as mulleres e nenas teñan dereito a esas carreiras STEM, na ciencia, na enxeñería, porque aí aínda somos minoría. Un chamado tamén pola corresponsabilidade, para que os coidados sigan recaendo principalmente en todo o mundo, non só en nós, e poidamos acadar unha paridade real nos postos directivos, sobre todo das empresas privadas. Unha data tamén para seguir educando, como decía, en igualdade, para que as nenas, os nenos, os adolescentes, sobre todo, recoñezan ese traballo que se fixo durante todo este tempo. Para que non se deixen controlar a través das redes sociais e para erradicar o que aínda é unha lacra entre todos nós, como esa violencia machista que segue a asasinar mulleres no noso país. Unha reivindicación tamén dos nosos dereitos, pero é hora tamén de botar a vista a outros lugares, a outros países, donde hoxe en día ser muller aínda é un castigo, xa que seguen silenciadas, obrigadas a taparse dos pés á cabeza, non poden saír ás rúas, non teñen esos dereitos que aquí hoxe sabemos e temos conquistados. En definitiva, unha chamada neste día para seguir construindo unha sociedade máis xusta, máis libre e máis igualitaria. En este contexto, como decía, ter referentes femininos é fundamental. E no día de hoxe, que estamos aquí neste maravilloso Teatro Jofre, imos a falar e poñer esa mirada na cultura, neses referentes culturais, nas mulleres que, como María Manuela, romperon teitos de cristal e abogan por manter esa bandeira nos eidos artísticos. Invítolles a reflexionar, a seguir loitando xuntos e xuntas, da man, cos nosos compañeiros, cos nosos fillos, cos nosos pais, pero tamén é hoxe un día de festa e de desfrutar así coa música e coa semblanza de María Manuela. Unha artista comprometida, defensora dos nosos dereitos, da nosa lingua e da nosa cultura. Hoxe Ferrol recoñece esa traxectoria máis que merecida. María Manuela, que fixeches da música e da identidade galega
unha forma de resistencia e tamén de afirmación. Celebramos o teu talento e o teu compromiso. Pero non vou falar moito máis de María Manuela porque van a ir subindo aquí ao escenario varias personalidades que van a dar conta tamén de todo o que fixo. Así que invito agora a subir aquí a Elvira Miramontes, ela é concelleira de Igualdade e Muller de Ferrol. Elvira, cando queira. Pois moitas grazas, Ada. Moitas grazas por as túas palabras tan certeras. Alcalde, senadora Verónica Casal, delegada territorial da Xunta de Galicia, Martina Neiros, vicerrectora do Campus Universitario de Ferrol, Ana Isabel Ares, comisaria xefa de Policía Nacional de Ferrol Narón, Cristina Ochoa, compañeiros e compañeiras de Corporación Municipal de Ferrol, representantes de entidades, amigos e amigas. Moi boa tarde e benvidos a este acto institucional do 8 de marzo. É unha ledicia ver o teatro cheo un día como hoxe, no que o aleteo das bolboretas como símbolo da liberdade nos acolle para celebrar a loita e os logros das mulleres, pero tamén para lembrar, agradecer e render homenaxe a todas as que nos abriron camiño. Hoxe, 8 de marzo, é unha data para reflexionar, como dixo Ada, sobre os avances logrados e tamén para manifestar que aínda queda moito por facer para alcanzar a plena igualdade entre homes e mulleres. É certo que a loita polo recoñecemento dos dereitos das mulleres leva acadado moitísimos fitos. De aí que este 8 de marzo sexa tamén un bo momento para traer á memoria o esforzo, o tesón de todas as mulleres que ao longo da historia foron abrindo caminos a prol da igualdade desde diferentes lugares e con frecuencia sendo víctimas da invisibilidade propia do contexto que lles tocou vivir. Unha invisibilidade que afortunadamente non impediu que a súa aportación sobrevida ás tempestades dunha historia escrita ata non fai moito tempo, case en exclusiva dos homes. Mulleres como as feministas Olim de Grup, autora da Declaración de Dereitos das Mulleres e da Cidadanía, que morreu na guillotina, o Simone de Beauvoir, o Marie Curie, a primeira muller en recibir o Premio Nobel. Actualmente, só 20 mulleres gañaron frente a 572 homes. Pero non hai que viaxar tanto no tempo ni tan lonxe, pois temos a nosas mulleres galegas, tales como Rosalía de Castro, Emilia Pardo Bazán, María Barbeito, Manuela Barreiro, a nosa querida Concepción Arenal, a ferroana, e tamén Begoña Camacho, a quen este ano se lle dedica o Día das Letras Galegas. Todas elas e moitísimas mulleres galegas máis. Cada unha con a súa vocación e tamén cada unha con as súas ideas son hoxe referentes para nós, para que nos miremos cando conmemoramos o 8 de marzo. Ao igual que as ferrolás que recibieron o galardón 8M, e que esta tarde nos acompañan, unhas sentadas aí nas butacas e outras aquí, ás vedes na pantalla. Grazas a todas ellas por ser referentes femininos, por a vosa implicación e loita. E pronto teredes unha nova compañeira, María Manuela, referente feminino, cultural e social no ámbito galego, e que representa unha xeración de mulleres que romperon moldes nun contexto nun que non sempre foi doado crear, expresarse e ocupar espazos públicos deste e con unha voz propia. A súa obra e a súa actitude vital
estiveron sempre marcadas pola coherencia e a liberdade creativa e o compromiso coa cultura galega, especialmente coa lingua, a que contribuiu a dignificar e difundir a través da música e da creación artística. Por iso, nun contexto como que se celebra o 8 de marzo, resulta significativo visibilizar mulleres como a nosa querida María Manuela, mulleres que desde a proximidade e a honestidade abriron caminos, fixeron cultura e contribuíron a construir unha sociedade máis libre, máis consciente e máis xusta. Gracias, polo tanto, María Manuela, por todo isto e por moito máis. Hoxe, a túa cidade ríndete esta merecida homenaxe. Pero, ademais, de mirar cara atrás e lembrar a que en tantos camiños abrieron, tamén este día ten que ser un momento para recoñecer a todas aquelas mulleres anónimas que hoxe están sendo exemplo de valentía, de emprendemento, de compromiso e de bo facer en todos os ámbitos nos que participan e nos que se atopan coas barreiras da discriminación polo mero feito de ser mulleres. O 8 de marzo é un día de reivindicación porque, desafortunadamente, a pesares de tanto conseguilo, non cabe dúbida de que aínda queda moito por facer e un longo camiño que percorrer na conquista dunha sociedade máis igualitaria, especialmente en dereitos, oportunidades e rompendo barreiras que seguen a perpetuar injusticias e discriminaciones. E non debemos esquecer a dramática situación das desigualdades que existen. A máis delas é a violencia de xénero que sufren moitas mulleres e nenas. A violencia de xénero é un reflexo das desigualdades e do moito que nos queda por acadar. Todo o noso recordo ás víctimas que foron asasinadas e todo o noso apoio e soporte ás que están nestes momentos sobrevivindo algunha situación de violencia. E xa para finalizar, nestes tempos de incertidumbre, de política convulsa, de frentismos, de posverdade, quero trasladarlles unha mensaxe de tranquilidade, porque o Goberno de Ferrol traballa e defende a igualdade non só o 8 de marzo, senón cada día. Por iso, hoxe, renovamos o compromiso de seguir adiante de xeito firme nesta obriga que temos como representantes públicos, de buscar fórmulas valentes e xustas coas que acadar, dunha vez por todas, a igualdade de xénero en todos os eiros da vida social, combatindo os discursos negacionistas e visibilizando as mulleres en todos os ámbitos, recoñecendo o talento e a capacidade que aportan ao desenvolvemento económico, social e cultural da cidade. As mulleres non necesitamos ser salvadas, necesitamos ser respetadas. Moitas grazas. Moitas grazas á concelleira de Igualdade de Muller de Ferrol polas súas verbas e por lembrarnos todos estes referentes dos que en Ferrol pois tamén coñecemos, non? Moitas mulleres aguerridas e que fixeron moitísimo tamén por contribuir á mellora da situación ao longo da historia. A figura de María Manuela trascende xeracións e disciplinas, a súa voz deixou pegada en moitas persoas do ámbito cultural e artístico da nosa comunidade e tamén do noso país, pero tamén do seu entorno. Por iso, 4 persoas destacadas da nosa cultura, amigos e amigas da homenaxeada, pertences ao seu círculo, quixeron deixar constancia da súa admiración e felicitala neste día. María Manuela, aquí aí vai unha das sorpresas desta xornada para ti. Imos a escoitar agora unhas verbas de recoñecemento e admiración
a través deste vídeo que van a protagonizar Xoan Rubia, artista e músico mugardés, compañeiro de profesión moi vinculado tamén á canción social, o seu compromiso político e o seu compromiso tamén coa lingua. Aurora Marco, mestra, investigadora e ensaísta, foi catedrática de Lingua e Literatura Galega na Universidade de Santiago de Compostela e autora do libro Elas, no que participaron 400 mulleres e colaboraron tamén artistas como María Manuela. Nani García, pianista, compositor e produtor musical, autor de bandas sonoras para longas de animación e ficción, obras de teatro, cortometraxes, programas de televisión, obras de concerto, sinfónicas, de cámara, unha ópera, en fin, toda unha institución nisto da música. E Chelo Loureiro, produtora, directora cinematográfica, ferrolá, especializada en cine de animación, con nada máis e nada menos que 5 Goias. O último conseguiu no fai unha semana pola súa última película, o seu último traballo decorado, e ademais activista polo recoñecemento das mulleres dentro do campo audiovisual nesa asociación CIMA de mulleres cineastas. María Manuela, aí vai este vídeo. Querida amiga, non sabes a lediza que me dou saber que a túa cidade vaite facer ese recoñecemento coincidindo co Día da Muller Traballadora polas túas actividades e polas túas actividades na pintura e tamén na música, evidentemente. Sempre, sempre coa coherencia coa que fixeches as cousas. Vivimos experiencias compartidas no campo da música, sobre todo no campo da canción. Lembras, por exemplo, aquela estadía en Madrid no aparta hotel Os Catro, Miguel e Maistí, Roxy e mais eu, cando fomos a gravar os nosos respectivos discos de longa duración, e a maiores aquelas panxoliñas as que cambiamos os textos e fixemos unhas panxoliñas un tanto reivindicativas. Lembraste de todo aquilo? Pois son experiencias vividas que quedan gravadas no disco duro da memoria. Para min é unha satisfacción grande estar hoxe contigo aquí e compartir esta ledicia de recoñecemento que a túa cidade te fai. E agora que non nos ve ninguén, lembras que temos dende hai moito tempo unha tortilla a compartir. Xa desde hai moito tempo, ou quizáis máis, pero chegaremos a facelo, imagino que sí. Pois parabéns, Manola, parabéns por este merecido recoñecemento e un bico moi grande e unha aperta maior. Súmome a esta homenaxe tan merecida a María Manuela, que leva máis de 50 anos entregada con paixón ao traballo artístico, como cantante, como compositora, nalgúas pezas, como pintora, como debuxante. Unha muller da súa terra e do seu tempo, defensora da nosa lingua, dos dereitos femininos, de causas xustas. Unha muller que coa súa traxectoria representa moi ben a evolución que fomos experimentando as mulleres tras a longa noite de pedra do franquismo. É unha referente para a xente nova. Hai uns anos, 7 pintoras colaboraron conmigo neste libro de título Elas, e entre as 7 pintoras estaba María Manuela, que presentou unhas obras maravillosas, como tamén o resto das compañeiras. As galegas estamos moi orgullosas de termos unha artista da súa categoría que, ademais, a nivel humano, é extraordinaria. Eu admiro e quero moito a María Manuela. Hola, Manola. Levo xa aí un bocacho de tempo dándolle volta a cabeza tratando de buscar un xeito rozable de comezar. É que son moitas as cousas que quero contar, que sinto que en un minuto non vou ser capaz de contalas todas. Cando penso en ti, sabes que penso inevitablemente en vos os dous, en Miguel e máis en ti, porque vos coñecín así, dese xeito, quedoume grabado a lume na memoria, que llaman facer.
Por aquel tempo foi un tempo no que eu estaba a aprender de todo que me rodeaba, sobre todo de xente boa, como a vos, xente que amosaba excelencia, cariño e bondade, esgallo. Logo a vida seguiu como sempre sigue, sen ollar atrás, e co tempo pasaches a formar parte da normalidade da miña vida. Que saibas que teño nas paredes da miña casa, nas músicas da miña vida, e sempre no meu corazón, por moito que tardemos en vernos. Alégrome moito deste recoñecemento e parabéns. Un bico enorme. Ben querida María Manuela, hoxe teño a inmensa sorte de poder falar nesta merecida homenaxe que che fai a cidade de Ferrol. Pero a inmensa sorte é miña, Manola, por ter unha amiga como a ti. Porque Manola herdou unha increíble xenética cubano-galega que lle permite cantar como os anxos, que lle permite pintar que queremos colgar os seus cadros até no baño, que lle permite cociñar unhos arroces que nos quitan o sentido e de postre unhos frixos, mentres me prepara unhas ondas para facer a alfombra vermella dos Goya. Vamos, Manola, que non deixaches talento para o resto, os apañaches todos. Pero és unha muller tan talentosa como xenerosa e como luminosa. E, aínda que a teu lado todas nos sentimos moi pequenas, non só nos aplastas, sino que nos levantas. E non só nos compites con ninguén, sino que nos inspiras e consigues que sexamos todas mellores por terte cerca. Amiga, és arte, és corazón e és fogar para os que temos a sorte de quererte. E aínda que sexamos pequeniñas a teu lado, a verdade é que nos sentimos xigantes tan só por poder camiñar ao teu carón. Quérote, Manola, querémoste moito. Noraboa, Manuela, por estas verbas de amigos tan fervorosos. A cultura tamén é unha ferramenta de transformación social, como levamos visto ao longo de todos estes anos. E as institucións teñen tamén a responsabilidade de visibilizar estes referentes femininos, que abriron camiño, como sucede neste caso de Manuela. Ten agora a palabra o alcalde de Ferrol, José Manuel Rivarela, que explicará tamén a importancia da figura de María Manuela, do seu legado, da súa referencia cultural, e de fondo vais a presentar un vídeo da videógrafa ferrolá Catu Martínez, imaxes que forman parte do videoclip dunha das cancións de María Manuela. Ben que te levo. Alcalde, cando queira. Pois moitas grazas, Ada, por esta magnífica presentación do galardón do 8M. Un saúdo moi especial, por suposto, a María Manuela, a concelleira de Igualdade e Muller, as compañeiras e compañeiros de corporación, o resto de autoridades que nos acompañan hoxe para un día importante. Hai días que hai que ter marcados no calendario. Esta data foi oficializada por Nacións Unidas en 1975 para celebrala en todo o planeta buscando a igualdade real entre homes e mulleres. Sen dúbida, moitos avances nas últimas décadas, avances evidentes, avances imprescindibles. Algúns xa se citaron aquí: o dereito ao voto, o acceso a cargos públicos, o acceso ao mercado laboral, o acceso a recursos de conciliación, o acceso á formación. Cuestións que forman parte do noso ordenamento xurídico. Pero iso non quere decir que nos poidamos conformar cos avances. Os avances producidos, sen dúbida, grazas a moitas mulleres que traballaron e dedicaron a súa vida a eles, nos teñen que servir de aliciente para seguir nese camiño. E por iso o Concello de Ferrol está unido ás mulleres, recoñecendo o seu esforzo e recoñecendo o seu traballo, rexeitando actitudes e discursos que minimicen
ou obvien a existencia de desigualdade, implementando e mellorando as políticas públicas, poñendo fin a calqueira manifestación ou acto de discriminación directo ou indirecto por razón de sexo. Queremos unha sociedade mellor, e unha sociedade mellor se construe dende a igualdade, dende a importancia que supoñen as mulleres na nosa sociedade, no noso presente e no noso futuro. Temos, dende logo, na nosa cidade, magníficos referentes, e é moi importante lembrarse deles. Sempre lembramos a Concepción Arenal. Concepción Arenal foi unha avanzada o seu tempo. Se adiantou un século as primeiras manifestacións do movemento feminista. Temos a mulleres como Loli Fontán, a primeira muller informática da antiga Astano. Temos, e acabamos de escoitar, a Chelo Loureiro, co seu quinto Goya, unha muller que tamén empezou no ámbito do naval, Galería Sargadelos, e despois tiña un soño, e ese soño, cando se persigue, se pode cumplir. E hoxe temos a María Manuela. A súa traxectoria representa a unha xeración de mulleres que romperon moldes nun contexto no que non era fácil. Destacou polo seu compromiso coa cultura galega, pola súa contribución á música, que se materializou en distintos premios ao longo da súa vida. O seu traballo foi distinguido cun sinfín de premios, entre os que destacan o premio honorífico Martín Kodax da música ou o premio Alecrín. Pero, ademais de todo este traballo e recoñecemento, María Manuela non esquece nunca as súas raíces. Ao longo da súa vida foi un referente, sobre todo, humano, implicándose activamente coas persoas que estaban máis cerca dela. Botou unha man en actividades do seu barrio, como o coro Ledicia, unha mostra clara do seu compromiso coa educación, coa infancia, pola que temos que traballar moitísimo máis para seguir avanzando. Polo tanto, hoxe Ferrol recoñece a unha persoa que ten unha traxectoria inspiradora e nos axudará a seguir avanzando. María Manuela é unha persoa excepcional, pero non singular, porque todos estamos rodeados de mulleres que son magníficas na súa contribución á sociedade en todos os ámbitos. E por iso debemos sumar a todas esas mulleres para construir este movemento que busca a igualdade, que busca un futuro mellor. Un futuro que é incompatible coa violencia. Por suposto, coa violencia de xénero e tamén con calquera violencia existente no mundo. Por iso, hoxe é un día para conmemorar, pero tamén é un día para reivindicar xuntos un futuro mellor, un futuro que seremos capaces de contribuir si todos somos capaces de saber que hai un obxectivo. Ese obxectivo é a igualdade. Moitísimas grazas e feliz Día da Muller. Moitísimas grazas tamén ao alcalde de Ferrol, José Manuel Rei Varela, por estas verbas. Se queda xa no escenario porque chega un dos momentos máis especiais tamén deste evento. Por iso, pido que suban aquí ao escenario a concelleira delegada de Igualdade de Muller de Ferrol, novamente, Elvira Miramontes, a voceira tamén do Grupo Municipal Popular, María del Carmen Pieltain, a representante do Grupo Municipal Socialista, Ana Lamas Villar, a representante do Grupo Municipal BNG, María Domar López González, e a representante do Grupo Municipal Ferrol en Común, Nerea Purriños Carballeira. E tamén, agora sí, María Manuela, tócache subir ao escenario. Un aplauso, por favor.
Procedemos á entrega do 18º galardón do 8 de marzo. O alcalde está a entregar nestes momentos a condecoración do acto o galardón do 8M que concede o Concello de Ferrol, unha argantilla institucional e un pergamiño en recoñecemento desta data e da súa traxectoria como muller referente no ámbito cultural e social galego. Despois desta foto de familia, ahora sí tocalle a María Manuela falar e dar unhas verbas para todo o teatro. Manuela, cando queiras por aquí. Bueno, pois tócame a min. Menos mal que o teño que decir con un papeliño, senón aí xa non me acordaba de nada. Boa tarde a todas as persoas que hoxe viñestes celebrar comigo en Ferrol o meu nomeamento como muller do ano na nosa cidade. Síntome tamén tan honrada, querida e agradecida por ter dispensado a min para este galardón que me ides permitir que estea así de contenta e feliz, mesmo que este mundo estea como está, que mete medo. E aínda así sabemos que a vida se compón de penas e alegrías, e mesmo que as penas pesen máis, véñenos tamén alegrías como esta, e penso que as debemos disfrutar como se non houbese un mañá. Quería agradecer ao Concello de Ferrol, a Concellería da Muller e a todas e cada unha das que votastes por min, por me terdes elixido para este galardón, mesmo habendo tantas mulleres en Ferrol que tamén merecían tal presente. Tamén quería agradecer á miña cidade, Ferrol, e ao Teatro Jofre por me ter acochado sempre, e aos meus amigos todos e a miña familia por me facer sentir tan acollida. E vos dicir que isto de que che dean premios ten o seu aquel. De feito, non me sería nada difícil acostumarme. É algo moi agradable e aínda vos digo, non vai ser fácil de esquecer telo recibido no 8 de marzo, un día dos máis importantes e bonitos do calendario. E eu tamén vos quería agasallar con algo que penso que fago mellor que falar en público, que é cantar, porque agora mesmo non vos vou poder agasallar con xurelos en escabeche que dis que me saen moi bons. Oxe, é verdade. A mí o de decir que canto ben me dá un pouco de vergoña, pero dos xurelos é de verdade. Oxe vou estar acompañada para esta actuación polo meu primo Manolo do Pico, guitarra, e o meu fillo Xurxo Varela, guitarra e viola da gamba. Quixen facer con todo unha pequena escolla do meu repertorio para que houbese un pouco de cada cousa, un fado, unha canción de Miguel, unha que me aprendeu miña nai de cativa, unha canción tradicional e outra que cantamos Manolo e máis eu cando nos sentamos. Desexo que disfrutedes moito. E perdón, que tiña que lelo, senón non podía dicir nada. Vale? Manuel, ahora vaise a cambiar porque tamén chega a fin deste acto con esa actuación que vai ofrecer xunto familiares. Fai tempo que non se suba a un escenario así tan cheo de xente, co cual vai a ser algo agradable
por doble para ela, non? Polo premio e tamén por esta actuación. Mentres ela falaba, víamos de fondo que se me esquecía unhas imaxes cos premios da música que lle otorgou as bodegas Martín Kodaks no ano 2020. Na 7ª edición, cando a Asociación Músicas ao Vivo recoñeceu tamén esta extensa traxectoria e compromiso coa música e linguas galegas, recordando e destacando a súa pegada artística. Grazas, Manuela, polas túas palabras, pola túa emoción, xenerosidade. E imos rematando. Ela, o mércores pasado, cando lle facía unha entrevista na radio na que traballo, dicíame, hai que acabar pronto porque hai que ir á movilización do 8 de marzo que comeza nada, nos minutiños. E é curioso porque tamén te preguntaba, Manuela, que para ti o feminismo? Porque sí que é certo que este concepto de feminismo, cando nos reunimos varias xeracións, é algo diferente, non? Ela me dicía que era algo intrínseco á súa condición como muller, como persoa, como artista, pero que tamén hoxe entendía o feminismo como ir da man dos homes para lograr as cousas. Porque se temos homes como deben de ser o noso lado, este camiño vai ser moitísimo máis fácil. Que razón ten? E imos a ir rematando este acto, esta actuación, este galardón coa música, con esa linguaxe universal que une xeracións, e que tantas veces foi esta voz das mulleres cando non se lles deixaba falar. Con todas vostedes e vostedes agora esa actuación musical excepcional, porque o que decía Manuela xa leva uns anos alonxada destes grandes escenarios e vai a estar acompañada neste capítulo musical por un deses homes da súa vida, o seu fillo Xurxo Varela na viola e por o músico Manuel do Pico na guitarra. Van a interpretar unha negrita, so que deime Coimbra, meus amores, e ven que te levo. E xa está, en nome da Corporación Municipal de Ferrol, moitas grazas a todas e todos por estares aquí neste día de hoxe, por estar arroupando a Manuela e por estar apoiando tamén o feminismo. Grazas ao Concello por invitarme para presentar este acto, por seguir facendo cidade, apoiando tamén estes movementos e porque merece a pena seguir construindo igualdade día tras día. O 8M como reivindicación, como memoria, como cultura, como canción, como comunidade. Feliz día 8 de marzo para todas e para todos. Grazas. Manuela, que me quedas. Xa se van levantando, nunca o fixeron. Debe ser porque son xa importante. Leva unha cousa pesada aquí. Vamos a cantar So que deime, a canción que cantamos Manoliño e eu sempre que nos sentamos. Vou a dedicar, como non, ao meu neno Anxo, o neno maior. Cabelos castaños e os ollos verdes, miña noiva noiviña e a cor da neve. Vou polo mar cantando como non verce, miña noiva noiviña se non me quere. Ela na beira mar seus soños mexe, eu sobor das augas que nos lleven. O vento morno callo na miña pele, miña noiva noiviña xa non me quere.
vento meu canto cando lle chegue, levaralle un orballo de vaguas lenes. Ai, meus amigos, só quedeime, miña noiva noiviña xa non me quere. Ai, meus amigos, só quedeime, miña noiva noiviña xa non me quere. Bueno, vamos a cantar unha canción que chamase Meus Amores, pero tamén é unha dos meus amores que sempre canto cando fago un concerto. E vou a dedicar a toda a xente que a coñece desde tantos anos. Os novos pues, prefieren a mellor a outra xente, pero nos queremos esta. Meus amores, dous amores. Para José, para Pili, para Celi, para Pachón, bueno, tamén Pachón, que non está, me parece. Para Félix, meu irmão, para Ana, Conchita, para todos vosotros. Dous amores a vida guardar-me fai. Dous amores a vida guardar-me fai. A pátria que eu adoro é o meu fogar. A família e a terra onde nasci, sen esses dous amores non sei vivir. Cando se há no meu peito non sinto amor, cando na miña terra non vejo o sol, ben morte ben asiña cabo de mí, que eu sin amor nin patria non sei vivir. Para José Manuel, para ti tamén. Todos, para todos. Cando se há no meu peito non sinto amor, cando na miña terra non vexo o sol, ben morte ben asiña cabo de mí, que eu sin amor nin patria non sei vivir. Moitas gracias. Bueno, pois amantes dos fados, un fadiño, vai. Coimbra.
unha lição de soño e tradición. O lenço é unha canción, a lúa faculdade. O lente é unha muller, topase a quen souber e aprendese a dizer saudade. Coimbra do Choupal ainda es capital do amor en Portugal. Ainda Coimbra dunha vez con lágrimas se fez a historia desa Inés tan linda. Coimbra das cancións tan meiga que nos pós os nosos corazois a nu. Coimbra dos doutores, para nós os teus cantores, a fonte do amor és tú. Coimbra, unha lição de soño e tradición. O lente é unha canción, a lúa faculdade. O libro é unha muller, só pasa quen souber e apréndese a dizer saudade. Gracias. Vamos a cantar agora que unha canción da miña gran amiga Ana Casiao, poeta, que chamase Ven que te levo. E ademais esta canción tiña que facer o poema primeiro Eva Veiga, outra queridísima amiga, maravillosa poeta, e quería facer ela primeiro, pero está doente, como se di, que está moi maliña, con un catarro, non sabemos se ten COVID, se ten gripe, todas as gripes do mundo, está fatal. E non puido venir, non a dixamos, claro. Así que vamos a cantala, pois dedicada a miña amiga Ana Casiao. A música é de Miguel, o meu mozo. O tranquilo. Levo entre a bolsa do monte, ven que te levo a terreo bravío, ven que te levo profundo do mar, ven que te levo conmigo. Que te levo ás entrañas da terra, ven que te levo aos camiños perdidos, ven que che ensino ao revés do meu corpo, ven que che canto cantigas de amigo. Ven que che conto contos de inverno e te acochas en min se fai frío. Dormirás o teu sono de amor no meu leito tecido con liño. Beberás nas meniñas dos ollos, inzarásme alma de bicos,
trocaremos en froito logrado o latexo dos corpos xunguidos. Ven que te levo entre a bolsa do monte, ven que te levo a terreo bravío, ven que te levo ao profundo do mar, ven que te levo conmigo. Ven que te levo ás bolas das árbores, onde a noite pendurase un niño. Ven que che conto os segredos do vento, ven que che canto cantigas de amigo. Muchas gracias. Pois casi nunca conto historias como o meu compañeiro e amigo queridísimo Xoan Rubia, que as conta de maravilla, pero eu pois non teño esa facilidade. Pero esta canción é moi coñecida de sempre, desde que era unha meniña pequena, unha cativiña, porque miña nai cantábama. E é unha canción, miña nai vivía en Cuba, e ali tiñan as mulleres que iban a traballar a casa da miña avoa, do meu avó, pois tiñan netos, tiñan unha netiña que lle cantaban esta canción. Así que pola vou cantar agora. A min ensinoume a miña nai. Negrita se enamoró de un niño blanco que le agradó, y la negrita luego enfermó porque su novio la abandonó, porque su novio la abandonó. Ay, yo me muero, ella decía, no hay quien consuele el alma mía. Y la negrita luego enfermó porque su novio la abandonó, porque su novio la abandonó. Para Conchita. Qué ejemplo, vaya por Dios, y a un niño blanco no quieras, no, porque a los blancos nunca agradó que le enamoren las de color, que lo enamoren las de color. Ay, yo me muero, ella decía, no hay quien consuele el alma mía. Y la negrita luego enfermó porque su novio la abandonó, porque su novio la abandonó. La negrita quedou soíña, sosiña. Sí, ¿no? O Alecrín. Bueno, pues ahora me parece que vamos a cantar unha todos xuntiños. A que me pareces axudar, non? Vale.
Ui. Acábame de romper unha uña, A ver se dou tocado, que iso vai ser difícil. Ai, meu Deus. É quen, É quen? Un cachiño chiquitito logo, pequeniño. Bueno. Bueno, porque todas sodes as miñas amigas e teño que cumplir, vale? Por la blanda arena que lame el mar, su pequeña huella no vuelve más, y un sendero solo de pena y silencio llegó hasta el agua profunda, y un sendero solo de penas mudas llegó hacia la espuma. Sabe Dios qué angustia te acompañó, qué poemas nuevos cayó tu voz para recostarte arrollada en el canto de las caracolas marinas. La canción que canta en el fondo oscuro del mar, la caracola. Te vas, Alfonsina, con tu soledad. ¿Qué poemas nuevos fuiste a buscar? Y una voz antigua de viento y de sal te requiebra el alma y la está llevando, y te vas hacia allí como en sueños, dormida Alfonsina vestida de mar. Pues entonces nos canta por segunda parte ya. Cinco sirenitas te llevarán por senderos de algas y de coral, y fosforescentes caballos marinos harán una ronda a tu lado, y los habitantes del agua van a vivir siempre a tu lado. Bájame la lámpara un poco más, déjame que te hable nodriza en paz. Y si llega él, no le digas que estoy, dile que Alfonsina no vuelve. Y si llega él, no le digas nunca que estoy, dile que me he ido. Te vas, Alfonsina, con tu soledad. ¿Qué poemas nuevos fuiste a buscar? Y una voz antigua de viento y de sal te requiebra el alma y la está llevando, y te vas hacia allí como en sueños, dormida Alfonsina vestida de mar.
con esta uña que me va a romper aquí. Vamos todos. Sangue non me engana como engana a fantasía.